pleno ordinario do mes de abril, e o primeiro punto da orde do día é aprobación da acta da sesión anterior, sesión extraordinaria do 104 do 2026. Eugenia, algo que comentar? Jennifer, Julio, votos a favor de aprobar a acta? Todos votos a favor. Siguiente punto, expediente 187-2026, modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario, suplemento de crédito financiado con remanente líquido, tesourería para gastos xerais. Ben, este expediente levouse á comisión informativa a semana pasada e fai referencia a serie de facturas que todos os anos traemos a pleno para aprobación polo pleno. Aparecen unha serie de facturas, as dúas máis importantes son do 14 do 11 do 24 e do 8 do 6 do 25, que foron presentadas no ano 2025 e corresponden a dúas facturas do plan único do ano 23, do ano anterior. Tivemos unha serie de discrepancias coa empresa a hora de certificar, a hora de xustificar e a hora de presentar as facturas. Unha das máis importantes é que a factura foi presentada a 15 de novembro do ano 24. O plazo máximo para xustificar o plan único era o 15 de novembro do 24. Entón, esas facturas, logo de falar coa empresa, perdimos o crédito que tiñamos do plan único e tráense a pleno, porque hai traballos executados e hai que pagar esas facturas. A maiores desas, hai gasto ordinario do Concello, unha serie de gastos de luz, de servicios que se prestan no Concello que son recurrentes. Hai un par de facturas de asesoría xurídica por distintos contenciosos, distintas reclamacións que hubo no Concello, e despois unha que sí que quería pararme sería a de a empresa que presta servicios, o servicio de auxiliares no fogar e que presenta unha factura a finais de ano. Pararme en esta concretamente porque nos empezamos o ano 25 pagando 22 euros por prestar o servicio e rematamos o ano pagando 26. Servicios sociais, dende o meu punto de vista e o que me trasladan os técnicos, é unha competencia, non é unha competencia local, da administración local, sino que é unha competencia da Xunta de Galicia. E, ao final, a Xunta dá horas aos concellos, pero non financia esas horas. No ano 2015, esas horas pagábanse, a Xunta dáballe ao Concello 12 euros, algo menos de 12 euros, e dende aquela non hubo modificación que viñera a sufragar o completo o coste do servicio. Fai pouco, creo que foi onte ou antonte, tivémonos que adherir a unha suba que puxo en riba da mesa a Xunta de Galicia con un tope de 18 euros por servicio de axuda no fogar. O Concello está gastando todos os anos, non quero mentir, pero por riba de 500.000 euros neste servicio, e iso fai que a súa a conta de onde se financia este servicio, por vinculación tiremos de outras contas e gastemos diñeiro que podríamos invertir en outros campos se a Xunta de Galicia financiase o servicio ao 100%. Non sei, Eugenia, se tiveches tempo a ver o expediente 187/2026. Boas noites. Outro día na comisión informativa si falaches do mantenimiento forestal desa empresa
que era do plan único do 2024, pero eu mirei os papeles e poñía do 2023. Tú mismo estás dicindo que se perdeu esa subvención, bueno, botarse a culpa, neste caso, á empresa, pero hai moitas máis axudas que estás perdendo e que eres tú alcalde e pola tua mala xestión. Despois, no tema do servicio de axuda ao fogar, na comisión informativa dixeches o nombre erróneo, dixeches a anterior empresa. Eu extrañoume, pero volvín a mirar a documentación e falas da actual empresa, pero tú nombraches na comisión a empresa que fai máis dun ano estuvo aquí traballando neste concello. En este punto existe un informe de intervención donde, como sempre, incumprimos a estabilidade orzamentaria. Nós non vamos votar en contra para que toda esta xente, todos estes proveedores poidan cobrar, pero que sigues ti cometendo erros, sigues ti xestionando mal o Concello, sigues perdendo diñeiro de subvencións e de todo, bueno, botando a culpa sempre a algunha outra administración ou a oposición, ou a Diputación, ou a Xunta, ou a oposición, que somos os que paralizamos todo. Pero que xestionas dende o teu despacho o Concello eres ti, e o que perde diñeiro eres ti. Ben. Sí, estou anotando aquí para... Sí, Jennifer. Boas noites. Eu suscribo o que dixo a compañeira do Partido Popular. Vense que as facturas son do 2024, son traballos que se fixeron do Plan Único 2023. Sorpréndeme que veñamos a abril do 2026 con esas facturas, porque xa houve máis regularizacións de facturas deste estilo, donde se preguntou se quedaban facturas pendientes e sempre dixo que non. Entonces non sei se decía a verdade agora ou se decía antes. Visto lo visto, son facturas do 2024, 2 anos fai disto. Se a empresa presentou a documentación en novembro de 2024, non entendo por que se espera 2 anos, logo aparecen nas contas que non cumplimos o período de pago, o incumprimento da norma de gasto, cando non é culpa da Diputación porque non dá plazo, é culpa da oposición porque bloqueamos. Ao final, pleno tras pleno, estamos vendo que hai deficiencias administrativas que se teñen que subsanar. Entonces, veciños, si se están gastando os cartos das nosas huchas do Concello de facturas e de obras que se tiñan que financiar por ingresos como da Diputación ou da Xunta, algo está fallando. Neste caso, creo que non é a oposición, porque, volvo a reiterar, son facturas de hai 2 anos. E vimos ao 2026 a que o Pleno arregle as deficiencias administrativas do actual equipo de goberno. Julio. Ben. Vimos por partes. Fala Eugenia, creo entender que falou aí de perda de subvencións. É certo, perdimos a subvención do Plan Único, unha parte, non toda, o que se dirixía a camiños e vías e camiños. Bien, o que este Concello non vai a facer é pagar facturas por algo que non sabemos se está executado ou non, que foi o que se fixo ou non. E por eso, por ese criterio de prudencia, coa recomendación dos técnicos do Concello, decidimos non pagar, nin xustificar con esa factura. Bien, fala de bloqueo do Concello. O bloqueo do Concello é o que fan vostedes cando vimos aquí. Eso é bloquear o Concello. E voulle, para que vexa cal é o argumento e a mala xestión. Os expedientes de recoñecemento extrajudicial de crédito é unha ferramenta habitual que utilizan todos os concellos. Os concellos do Bloque, os concellos do Partido Popular e os concellos do Partido Socialista. Dentro das facturas que traemos aquí a pleno, hai varias facturas
de Montserrat María Calvo Ríos. Entón, son facturas de asesoría xurídica porque hai empresas que non se lles pagou as facturas no seu debido tempo, coa advertencia que facían os servicios técnicos e que fixo o equipo de goberno. E nos presentaron un contencioso. Ese contencioso ten un coste e hai que pagar uns intereses. E entón, que veñan aquí a decir que o equipo de goberno bloquea, hombre, temos facturas que van a este recoñecemento extrajudicial de crédito, un diñeiro e un gasto que temos que facer, porque nos temos que defender. É dicir, se te presentan un contencioso, tens que defenderte. E isto ven provocado pola súa actitude, pola actitude do Partido Popular e a actitude do Partido Socialista. E van en este listado, non sei se o viron. Hai máis facturas, Hai facturas, de varios contenciosos do canon de compensación medioambiental. É dicir, no ano 2024, era o ano que falábamos, foi ese mes que choveu tanto, no mes de novembro, a Xunta de Galicia deixounos sin unha parte importante do canon eólico porque a obra do colexio non a executamos en plazo. Evidentemente, lo usar un colexio chovendo, e máis como chovía aquí, e eu creo que foi dunha maneira injusta, que nos digan, bueno, pois a lousa non está colocada, me parece razonable, non estaba colocada, pero había partes que os técnicos do Concello consideraban que tiña que ser pagado pola Xunta e non foi pagado. Entonces, pois fomos a un contencioso coa Xunta, que perdimos, pero defendimos os intereses do Concello de Muras. E hai unha serie de contenciosos a maiores por situacións que se dan no Concello, situacións sobrevidas. E, bueno, eu creo que é responsabilidade do alcalde e do equipo de goberno defendelas, defender ese tipo de situacións. Entón, bueno, bien, decir que o Concello e el alcalde bloquea, mala gestión, bueno, eu creo que hai que coñecer un pouco máis en profundidade, primeiro mirar o expediente, e cando vexa o que hai no expediente, podemos decir, oye, pois isto foi culpa do alcalde ou non foi culpa do alcalde, pero moitas destas facturas e deste diñeiro que vai aquí ven provocado pola súa actitude. E respecto a portavoz do... Por certo, o outro día pude trabucarme, non sei se dixen, a empresa que leva nestes momentos, bueno, diría anterior, sería un lapsus. E respecto ao Partido Socialista, o mesmo. Eu en ningún momento falei da Diputación. A Diputación é unha administración que ten flexibilidade nos seus plazos, pero xa nos dera unha ampliación de plazo para executar esa obra, e a empresa, por circunstancias do clima, do que fose, non deu executado a obra, presentou a documentación fora de plazo e o Concello é o que sufre as consecuencias. Perde esa subvención, esa parte proporcional da subvención. O resto, bueno, esperar 2 anos, as facturas que van a recoñecemento extrajudicial de crédito son todas as facturas que están presentadas en tempo e en forma e se levan nese momento. Entendo que esta factura, se non se levou ano pasado, é que non estaba presentada. Sí. A factura que estaba presentada en novembro do 2024, o ano pasado foi o 2025. Non se aceptou esa factura. Esa factura que se presentou, eu creo que non se aceptara no seu momento, se rechazou. Fala vostede de contenciosos. Bueno, estaba presentada pero non correctamente. Fala vostede de contenciosos polos bloqueos da oposición, pero non fala dos contenciosos que está perdendo. Non sabemos por qué. Hai un contencioso co SAF, son a túa axuda SL, hai un contencioso co IGAPE, hai un contencioso coa Xunta pola carretera, hai un contencioso ca AMPA. Todo iso é por culpa do bloqueo da oposición ou é porque o ego do señor alcalde ten que estar aí arriba e gasta os cartos dos veciños en contenciosos algunhas veces que pode ser que sexan necesarios para defender o Concello e outras veces a mellor é por puro ego? Non sei, fale de todos os contenciosos, non só dos que a vostede lle interesan. Ben, bueno, falou aquí de 3 contenciosos. Podelle explicar o motivo dos 3 contenciosos. Na Lugo 540, entre outros, teño explicación para calquera deles. Outra cousa é que vostede lle convenza ou non lle convenza. Sobre o contencioso ca AMPA, foron o xuicio nestes días. Hubo 2 sesións. Hai uns informes de intervención que din o que din. E a AMPA decidiu denunciar ao Concello. E esta é a situación. E o xuzgado dirá
si era correcta a interpretación dos técnicos municipais ou si era incorrecta. Nada máis, non lle vexo outra cuestión. Todos estamos libres, e creo que estamos en democracia, para facer o que consideremos máis oportuno, pero este alcalde actúa, sobre todo cando é unha cuestión de diñeiro público, con prudencia e respetando os informes que lle poñen enriba da mesa. Respecto ao IGAPE, bueno, o Fondo de Transición Xusta, o Goberno Central, para aqueles concellos onde se pechou unha central térmica ou limítrofes, bueno, fondos europeos, adica unha serie de millóns de euros a repartir entre todos os concellos. Neste caso, a Xunta de Galicia é a encargada de xestionar ese diñeiro. E non sei por qué, nin por qué non, dentro das zonas de transición xusta está o Concello de Muras, está o Concello de Xermade e está o Concello de Vilalba. Pois sacaron varias liñas de axuda e o Concello de Muras deixan fora desas liñas de axuda. Creo que unha desas liñas de axuda, unha das empresas punteiras que temos aquí no Concello, no seu momento, que sí puido participar, fixo unha obra por un valor, creo, que unha cantidade alta de diñeiro, unha inversión grande. Bien, e nos deixan fora, eu creo que como alcalde teño a responsabilidade de defender os intereses dos veciños, das veciñas, das empresas. E por eso non presentamos un contencioso, creo que son 3 os que presentamos. E máis, voulle decir unha cousa. Vostede pregunta por que presentamos o contencioso, pero nas Pontes van a darlles 40 millóns de euros derivados dese fondo de transición xusta, que supoño que vostede se vai a beneficiar deles, porque ten ali unha empresa nas Pontes, pero en Muras non vamos a ver nada. E iso, por iso, non me interrumpa, por favor, non me interrumpa. Por eso, o Concello de Muras defende os intereses dos veciños e das veciñas e das empresas. Respecto a Lugo 540, máis do mesmo. Presentouse un proxecto por parte da Xunta e nós consideramos, polo que nos din os técnicos, que a saída e as entradas para Muras non cumplen cos requisitos mínimos de seguridade polas distancias que hai. Pode comprobalo calquera veciño que non fai falla ser técnico para ver eso. Necesítanse un mínimo de metros para a saída que hai na Ponte Grande, dirección Vilalba, e na outra dirección o mesmo. Solicitouse un túnel para a Feira do Poltro, porque entendemos que na Feira do Poltro, inda que a portavoz do Partido Popular di que para beneficio do alcalde, na Feira do Poltro, cando se celebra a feira durante 2-3 días, aquilo xerase un peligro e non temos unha solución para esa cuestión. Entón, entendíamos que o ideal era que a xente pasase por debaixo do túnel, que logo a mellor non hai o túnel e, bueno, quedamos sin el. Estou falando, cando fala, non lle levanto a voz, non lle levanto a voz. Sí, que levanta, sí. Nesta modificación da Lugo 540, unha cuestión que leva moito tempo pelexando o Concello de Muras, que é poñer en marcha o que é o polígono industrial, entendíamos facer os accesos ao polígono industrial, os cálculos que nos puxeron os técnicos en riba da mesa están alrededor dun millón de euros. Ben, o lóxico é que se fai unha modificación, rehabilitación da estrada, e que a Xunta, xa que pasa por aí, que deixe os accesos feitos. E se negaron. E entón, bueno, como hai unha serie de cuestións que consideramos que son xustas, e o equipo de goberno está de acordo con isto, decidimos poñerlle un contencioso á Xunta, primeiro polos temas das cuestións de seguridade e logo xa que nos poñemos a rehabilitar ou reformar, que deixemos todo feito e non que dentro de 5 anos bueno, non sei se vai estar feito en 5 anos, pero cando se faga a obra, non aos 3 anos teñamos que volver a actuar sobre ela. Pode falar agora o que queira. Non, que lle deu a volta para soltar o mitin. E o único que lle dixe é que os contenciosos todos que hai que presentados non son por bloqueo da oposición, creo eu. Pero deulle a volta para que ao final se beneficie Eugenia e me beneficie eu. E vostede saia de rositas. Ben, imos... Pero bueno, eso sí, os veciños que vexan que os cartos salen da hucha municipal. Bueno, eu doulles unha explicación. Doulle a vostede e doulle aos veciños e ás veciñas. E, bueno, cada un pode facer
a súa interpretación desta cuestión. Hai unha documentación técnica, cada un destes contenciosos ten un expediente con toda a documentación, informes favorables, bueno, todo o que sexa preciso nos expedientes. E calquera veciño, ainda que non teña dereito, se quere acceder a esa información, pode acceder e vela. Ben, pois entón imos a pasar a votar a modificación orzamentaria, crédito extraordinario, suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesourería para gastos xerais. Votos a favor? 3 votos a favor. Votos en contra? 1 voto en contra. Abstencións? 3 abstencións. Ben, pasamos ao seguinte punto, que é expediente 142-2026, recoñecemento extrajudicial de créditos. Bueno, se aproban as facturas, se aproba o crédito e agora hai que aprobar as facturas. Non sei se Eugenia queres comentar algo, son as facturas das que falamos antes. Jennifer? Non. Julio? Votos a favor de aprobar as facturas? Votos a favor? 3 votos a favor. Abstencións? 3 abstencións. E votos en contra? 1 voto en contra. Ben. Non hai mocións. Actividades de control, as resolucións da alcaldía están a disposición das portavoces. E rogos. Non sei se tedes algún rogo, pregunta, para organizarnos, porque logo sempre deriva. Estos son rogos e preguntas. Tedes, podedes falar e decir o que considerades, pero non é un debate. Quería saber, porque me dixeronme veciños que se estaban bacheando polo lado da balsa Estrada da Diputación. Era solo saber si van vir hacia Muras, si van bachear a zona de Saucedo e de Travesial Xuncal, que está fatal, e si se sabe tamén fecha de fin de obra da ponte da balsa. Ben, Jennifer? A mí gustaríame saber, porque hai un contencioso coa empresa SAF, do SAF anterior, son a túa axuda. Tamén se nos pode explicar, xa que eses contenciosos miran polo ben do Concello, porque se condea ao Concello nunha reclamación dunha empresa de diseños e técnicas constructivas Martiño S.L., porque se debeu perder o contencioso, porque condenan o Concello. Despois tamén nos gustaría saber se xa teñen previsión do tema da piscina, porque o ano pasado gastáronse 10.000 euros aproximadamente no servicio, o doble do 2024, e tivemos a mitad do servicio que prácticamente no 2024. Entón, gustaríame saber se este ano vai contarse con un socorrista ou con 2, porque creemos que isto dinamiza a actividade de Muras e que esteña aberta os 7 días é necesario, porque lle dá vida ao pobo. Despois, queremos facer unha proposta, colocar unha sinal na saída de Muras hacia Vilalba, a saída da ponte, poñer unha sinal, se pode ser, que indique hacia Villalba na subida a Agreste e hacia Viveiro hacia o outro lado, porque os coches están cansados de dar a volta ou de tronzar na salida hacia Villalba porque non hai señal que o indique. Varios autobuses e varios taxistas nos fixeron este inciso. Despois, con respecto ao campamento do verán, vimos nos decretos da alcaldía que hai un convenio firmado coa Diputación para o tema de actividades da mocidade, entendo que entre outras cousas será o campamento. Pois gustaríanos que as actividades do campamento, as familias que somos usuarias dese campamento, que se dinamizaran un pouco máis as actividades, porque os nenos, aos ser os 2 meses, un pouco a mitad do campamento aburres un pouco de estar do local social para a piscina e da piscina para o local social. Si pode haber máis diversidade de actividades, incluso estaría ben que se fixeran convivencias con campamentos de outros concellos, se fora posible, para que os nenos tamén conviviran e sociabilizaran con outros pequenos. E despois tamén vimos nos decretos que se fai unhas clases extraescolares de reforzo que costan uns 1.300 euros ao mes para os pequenos que teñen acceso aos nenos de primaria hasta segundo de ESO, creo. Creo que só acuden 2 ou 3 nenos a esas clases de reforzo. Eu, por
conversas con familias que vivimos aquí, vemos que hai necesidades máis específicas que non as actividades de reforzo. Hai nenos que a mellor necesitan reforzo en inglés, outros que necesitan a mellor logopedas, outros que necesitan psicopedagogos. Entón, eu creo que en vez de dar unhas clases extraescolares xenéricas, igual había que reunirse cas familias e ver un pouco máis as necesidades específicas que hai nos nenos, porque realmente son 15, 20 nenos os que hai no Concello, e creo que iso que lle daría unha axuda ás familias para poder acudir a esas terapias ou a esas actividades que necesitan os nenos para reforzar ou para mellorar tanto pedagóxicamente como na súa aprendizaxe. E igual que eu digo que as actividades pedagóxicas, tamén vexo que se están participando en financiando ou participando con colaboracións con clubs e con deportes, con cousas que se organizan desde outros concellos, cando temos aquí nenos e xóvenes que están federados e que fan distintos deportes como fútbol, atletismo, natación, hípica, que estaría ben que dentro do Concello pois a mellor houbera unha axuda tipo bono deporte, como se fixo no seu día coa Xunta, a través da Xunta, para impulsar a que todos estes nenos, xa que viven no rural, teñan algunha máis facilidade para poder facer as cousas que lle gustan, porque hai que ver que neste Concello hai pouquiños nenos e é difícil que se faigan todos estes deportes aquí. Entón é ben que se están federados e que acuden a competicións, pois que se lles bote unha man desde o Concello neste sentido. Nada máis. Ben, bueno, preguntoume que daba antes, sí, o de contestar o do SAF. Perdón, Julio, sí. Nada, un par de cuestións. Quería saber se teñen xa previsto plan de desbrazo para a campaña do verán, se xa teñen algo programado, algo planeado para non retrasar moito, como pasa estes últimos anos. E despois tamén, se vai solicitar ou está solicitada a brigada contra incendios municipal, porque, este tamén é moi complicado estes últimos anos contar con xente, pois se pode adiantar, non retrasar moito a contratación do que é a brigada en xeral. E despois tamén, a senda pioneira que vai desde as vivendas sociais ata a Veiga, se está xa programado ou se ten pensado facer agora ao longo deste verán o alumbrado público, porque é unha senda moi empleada pelos veciños ao carón do regato ese local, é un problema sin alumiado. E despois tamén, a última pregunta é se, xa que este inverno houve moito temporal, as taxías, cunetas están sin limpar, tamén se durante esta primavera ou este verán se lles vai dar unha limpeza en xeral. Son esas preguntas. Vale, ben, primeiro quería empezar por o tema do contencioso do SAF. Aquí había unha empresa que levaba o servicio de Xenofogar, fixos unha licitación. Esa empresa agotou a licitación e mentres non se saca unha licitación o servicio de axuda no fogar é de obrigado cumprimento para as empresas. Entón, chegou un momento que co incremento dos salarios, os custes, suministros e tal, a empresa nos trasladou que non tiña beneficio para o servizo. Entón, trasladounos en varias ocasións si lle podíamos compensar esas pérdidas e ese incremento que eles entendían que era necesario para prestar o servicio. Se trasladou a intervención e a Secretaría de Intervención dice que non, hai un contrato que é por risco e ventura desa empresa e asa que saia a seguinte licitación ten que asumir eses costes. Entón, nos puxemos a traballar nesa licitación. As licitacións son licitacións complexas, hai que facer un estudio económico, unha serie de requisitos que levan o seu tempo, e máis nun concello pequeno, que é onde temos as dificultades, a hora de facer as licitacións. Entón, chegou un momento en que a empresa avisounos con 15 días que deixaba que non ia continuar
non ia prestando o servicio, non ia continuar prestando o servicio. E entón, bueno, a partir de aí acabou a nosa relación ca empresa, pero a empresa reclama esa diferencia, entendo, de unha serie de meses que eles consideran que teñen dereito e están no seu dereito, pero o Concello ten que presentar unha representación xurídica, ten que ter un abogado que o represente nese contencioso, o mesmo que Martiño. Martiño foi unha empresa que lle tivemos bloqueada a súa factura, non sei canto tempo estuvemos sin pagar as facturas, non? Martiño, Ondigo, son empresas que presentaron un contencioso no Concello porque se lle bloquearon o pago das facturas, reclaman intereses, que veremos, non sei se está resolto e xa nos comunicaron, pero vamos a ter que facer un pago a maiores por non ter pagado as facturas cando se trouxo aquí a primeira vez. E a maiores che presentan un contencioso e tens que ter unha representación, tens que nomear un abogado e que ese abogado represente o Concello, abogado ou abogada, e que represente o Concello nese contencioso. Respecto a preguntaba Eugenia, fora visto, a primeira pregunta, polas estradas da Diputación. As estradas da Diputación son as estradas da Diputación, non son as do Concello. O Concello xa lle chega cas súas estradas, cos seus camiños, coas competencias que son do Concello. Eu, no seu momento, me reunínme ca presidenta, a propósito, en xaneiro, rompeu a ponta, non? Pecharon a estrada por a estrada da Diputación, pasando ao Borbó, porque presentaba indicios de bloquearse e de romper. Entón, trasladamos esa información á veciñanza de que se iba a pechar esa vía. E a continuación solicitamos, eu falei cos técnicos, pero os técnicos non son os que resolven, e solicitei unha cita, creo que isto xa o dixen no anterior pleno, pero, se hai alguén que non entendeu, yo volvo a explicar. Solicitei unha cita coa presidenta da Diputación, que foi áxil nesta cuestión, ou foron áxil dende a Diputación, me convocaron a reunión. Reunínme con ela e me dixo o tema da ponte xa temos, non sei se naquel momento ou xa estaba asinado, eu creo que me dixo que xa o tiñan asinado e xa tiñan unha previsión, xa sabían que a empresa iba a executar a obra, pero dábanse unha serie de condicionantes ali, porque estaba chovendo, estaba moi húmido todo e había que esperar que se case. E ao mesmo tempo, lle trasladei a situación das estradas da Diputación, que de todos coñecido no Concello, e o que me dixo era que se ia a facer un saneamento xeral, foi o que entendín eu, un saneamento xeral, e que se iban a arreglar tramos de estrada, por exemplo, creo que entendín que dende a Paleira ao Alto da Amosa se vai aglomerar ese tramo. Pois temos que esperar que se faga a obra e veremos como quedan as estradas. Non sei se nestes momentos sí que me comentou algún veciño que estaban dende a Diputación bacheando, pero eu anduve polo Concello e non vin, siguen vindo fachancas e a estrada bastante deteriorada. Creo que tamén van facer unha actuación no tema de limpieza de cunetas e de tajeas, porque eso é a vida das estradas e ata aí sei. Non sei se Jenny ten alguna información a maiores. Unha cousiña antes. Mira, eu quería dar resposta sobre todo ao que plantexas de... Sí, non lle contestei todavía a Jennifer. Vale. Vale, gracias, Paula. Sí. Eu da Diputación a información que teño é un pouco o que dice o alcalde a maiores. Sei que xa se puxo en contacto cos donos das fincas para o tema dos árbores diante do colexio, porque non corresponde á Diputación cortalos, debido a que os árbores están no talud da finca e o talud pertence á finca, está aguantando o terreno da finca. Polo tanto, corresponde aos donos das fincas arreglar ese problema. E constame que xa mandou o requerimento aos veciños correspondentes desas fincas. Tamén puxo a disposición nosa o parque móvil para o tema de limpeza de cunetas
e tamén nos trasladou que estaban preparando o planning para a limpeza dos camiños e das carreteras da Diputación e que se queríamos desde aquí, por eso tamén quero dicirlle aos veciños, se ven algunha zona que teña especial urxencia, tamén nos comentaron que lles dixéramos por onde queríamos que empezasen para darlle prioridade a esas zonas. Entón, se algún veciño dentro das carreteras da Diputación ou dos camiños que correspondan á Diputación ve a necesidade prioritaria de limpar esa zona, pois que non lo traslade para facerllelo chegar, porque eles senón empezan pois por donde queren os técnicos. E sí que nos comentou eso, que se queríamos que lles marcáramos nosotros unha pauta. Tamén me comentaron o do arreglo da carretera do Viveirosi que está aprobada e xa se vai a facer, o dos baches da Balsa tamén, e que van mandar os técnicos para mirar a carretera de Xalgais, porque aí hai 3 kilómetros que están bastante mal e que se os técnicos dan o ok, pois será unha das próximas que ao mellor se reparen, así como a carretera que vai a Carelle, que non poden pasar os trailers para arriba, e desde que puñeron unha señal en Roupar de que non poden pasar camións de máis de 10 metros, están impedindo o paso de camións de máis largos, e entonces eso supón un problema para as explotacións e para as casas que teñen que levar a mellor material en camións máis grandes, e tamén van mandar os técnicos, e nos mandaron xa, valorar a ver que actuacións hai que facer para anchear a carretera para que poidan pasar os camións por aquí. E de momento foi o que me trasladaron. Tamén nosotros lle pedimos unha posible colaboración cunha asociación daqui do Concello que nos trasladou, falamos cas asociacións, se tiñan algunha necesidade, unha delas trasladounos unha necesidade, estamos pendientes de que nos den unha documentación para ver se pode facer esa colaboración con esa asociación. E de momento non me trasladaron nada máis. Ben, bueno, respecto ás preguntas que facía relacionadas co Concello, non coa Diputación, en Jennifer, sobre a piscina, ben, todos os anos hai dificultades para contratar socorristas, hai dificultades para contratar socorristas. A principios de ano, no mes de xuño, a principios sempre hai socorristas de sobra, pero logo, bueno, por H ou por B, non atopamos, e as empresas que nos teñen confirmada a existencia de socorristas, bueno, pois despois o socorrista valora. Ao final, estamos nun concello que non estamos próximos nin a Vilalba, nin ás Pontes, nin a Viveiro. Os socorristas teñen que desplazarse e é lícito. Eles valoran onde lle sae mellor, máis rentable, pois ir. Estamos traballando neso, xa temos feita a solicitude coa empresa coa que vamos a colaborar para ter 2 socorristas e esperamos poder contar con eles. De todos os xeitos, falaba duns costes de piscina. Si, a piscina ten uns costes moi altos. O ano pasado tivemos un convenio coa Diputación, coa área de deportes, que asumiu o coste do servicio de piscina. Atopámonos cunha situación que foi que rompeu unha das bombas, por eso hubo ese parón no verán, pero bueno, son circunstancias que se dan e que temos que asumilas. Rompeu unha bomba e non temos maneira, agora temos 2, porque mercamos outra e temos a outra arranxada. Bueno, se rompese, pois entendo, se volvese a romper, que espero que non sexa así, pois temos un reposto. Facía mención o tema de que dentro do Concello hai axudas para clubs ciclistas. Bueno, aquí a única axuda que me consta é para o Club Ciclista Terrachá, que non sei se se chama así, pola BTT que fan de Queixo de San Simón, e que chega á Balsa. Bueno, hai esta colaboración, o Concello dá un agasallo, somos productores de mel, regálaselles un pequeno bote de mel, que creo que vai sobre 1.200, 1.300 euros, e esa axuda que ten o Concello con eles. Hai o compromiso pola súa parte de facer unha BTT aquí no Concello, e a comida e o habituallamento, bueno, a comida asumen eles, veñen a comer aquí, e é beneficio. Non sei se compensa unha cousa con outra, pero a nosa colaboración que temos coa ruta do Queixo de San Simón é para un tema, entendemos que temos que estar aí, porque eles fan un agasallo, o Concello de Vilalba, non sei exactamente quen, dun queixo, un Queixo de San Simón, e nos poñemos o mel. Respecto á educación vai a falar Paula, pero primeiro acabo con Julio e despois falas ti.
E respecto ao plan de desbroce e as brigadas contra incendios, bueno, nos vamos ao ritmo que nos marca a Xunta de Galicia. Se a Xunta apura, nos apuramos, pero creo que foi a semana pasada, o anterior todavía enviamos o plan de desbroce. Entonces, o das brigadas vai vir tarde a nós. E eu considero que o plan de desbroce está infrafinanciado, porque ao final temos que asumir nós gastos que non deberíamos asumir e que debería asumir a Xunta, porque sempre aparecen camiños, aparecen zonas que hai que desbrozar e a Xunta paga X kilómetros e de aí non se sale. Respecto á brigada contra incendios, tamén, eu creo que é unha ferramenta válida, sempre desbrozan alrededor de 12 hectáreas, bueno, 10, 12 hectáreas, máis ou menos. A dificultade que temos é que non hai brigadistas, non hai capataces, e entón, se apuramos e seleccionamos a brigada, pode darse a situación que a mitad de mes de xullo ou de agosto, outro concello, ou a Xunta de Galicia, porque o ano pasado nos fixemos a selección de brigada e a Xunta de Galicia, cando ela sí que non tiña os deberes feitos, cando viu que había os incendios en Ourense e todo por alá, dixo, non, necesitamos brigadistas, e entonces chamou a 2 brigadistas, que me parece ben, eu non teño nada, creo que os incendios hai que estar preparados, facer prevención, pero traballar con planificación e con sentidiño, e entonces nos quedamos sin brigada, con 3 membros da brigada que se dedicaron a desbrozar porque realmente non podían ir a apagar incendios. Preguntaches tamén polo tema da senda peonil. Estamos vendo que solución lle podemos dar, porque hai problema para as luminarias do tema de pasar o cableado eléctrico, pero bueno, puxeron enriba da mesa a posibilidade de colocar luminarias solares con unha pequena batería. Antes, no seu momento, fai anos, me decían que non eran moi viables, agora dicen que xa teñen moita máis autonomía. Bueno, temos os orzamentos e din que é algo viable instalar eso. E respecto ao tema das limpezas das taxeas, naquelas obras, tanto do Fondo de Compensación Medioambiental como no do Plan Único, que se van facer actuacións en vías en camiños, xa se van a facer, porque se fan xa de facto, e naqueles outros lugares que nos chame a xente, pois intentaremos destupilas, pero tamén é certo que as tajeas xa se nos ten dado caso, que non digo que sexa así, pero hai moitos sitios que a xente a auga non a quere, e co que chove agora, pois te atopas con ese problema, que cando queres botar auga para as fincas ou para determinado sitio, a xente tupe as tajeas porque non quere auga, e entón a auga vai por encima da estrada. Bueno, e con isto creo, bueno, falta Paula, que a cuestión de por que hai as clases de apoio e que criterios... No, pero, bueno, temos unha explicación detrás. Me refiro ás clases de apoio, se fixeron sacando conclusións dos últimos anos que se necesitaban. Eu estou no Consello Escolar e nestes 3 últimos anos, por parte de dirección, había como unha medida de reforzo totalmente adecuada e necesaria para os nenos e nenas, e este ano, tanto por parte das mestras como por parte do profesorado, penso que está acentuado e máis que xustificado o uso desas clases. Eu non as cuestionei, eu que creo que me expliquei despois, o sea, eu non cuestiono que haxa esas clases extraescolares, que veñen ben, pero refiérome que ao mellor que se collen máis campos, abarcaría máis nenos, porque era o que comentaba, hai certas necesidades específicas para algúns nenos que coas clases extraescolares de reforzo non chegan. Creo que hai bastantes singularidades, e non só nos nenos que van tamén ao colexio, porque eu creo que hai máis empadronados a nivel municipal, que ao mellor tampouco están no colexio, pero que están aquí, viven en Muras, están empadronados en Muras, e creo que teñen os mesmos dereitos a ter esas reforzos específicos como o resto. E non estou falando polos meus, que conste que sí, que están empadronados aquí, terían os mesmos dereitos, pero hai máis, porque non quero que se extrapole despois a que son os meus. Refiérome que hai necesidades específicas que simplemente lle darían oxígeno ás familias para poder facer esas cousas.
Bueno, nas clases os nenos e nenas que acudiron e que acuden mostran satisfacción. E outro motivo polo que se fan é porque hai nenos e nenas que acuden de xeito privado e creemos que é unha boa inversión invertir o que decimos sempre en sanidade e educación. En canto ao que estás dicindo, comparto todo o que dices e por eso en setembro vos convocamos para facer un escrito para pedir mestre de apoio. Esa orientación, esa audición e linguaxe, esa mestra de pedagogía terapéutica é o que pretendíamos conseguir, que se conseguiron cousas, se conseguiu un medio mestre máis e se conseguiu que o orientador veña máis, pero faltan todavía recursos, porque o que di a lei é que todos os nenos deben de ter as mesmas oportunidades e máis nenos do ámbito rural. Entonces, por suposto que teremos en conta eso que estás dicindo e se fará. Tamén che digo que é moi complicado atopar o que decía Manuel, pois polo que sexa, pola dispersión, porque non estamos preto e á vez non. É complicado atopar tanto monitores para o campamento como un mestre que veña, este ano é a terceira vez que se cambia, e encontrar alguén que veña a dar algo específico, e vos o sabedes porque estivechedes iso simplemente para dar inglés, e é dificultoso. Me parece unha aportación razoable e que se terá en conta, pero ese apoio e esas necesidades corresponde tamén no colexio, que é donde pedimos, e se fixeron tamén escritos en común coa AMPA vai 2 e 3 anos, pedindo esa audición e lenguaxe e esa mestre de pedagogía terapéutica. Hai a maiores dos nenos do colexio, hai outros que están no instituto, na ESO tal, que a mellor necesitan eses refuerzos. Non só é facer un escrito para o colexio. Deberán de telos tamén. Claro, é que eu creo que deberán de telos, e o que pasa é que cando... Non somos tantos en Muras, non hai tantos nenos, é unha pena, pero non hai tantos como firmamos acordos e se sacan plazas para mestres de pedagogía terapéutica e de audición e linguaxe para eses nenos, pero despois non son efectivas e non se cumplen os acordos, que é o que está pasando agora mesmo, e por eso está habendo folgas. Por outra parte, en canto ao campamento, me parecen maravillosas as propostas que faz para a convivencia. Se fan unha ou dúas saídas, pois non recordo onde foi o ano pasado, pero fomos a Ferrol, se foi a Viveiro, se foi a Coruña. E despois eu teño aquí, é certo que non teño toda a información porque non a teño preparada. Sí, se fan todos os anos. Non recordo. O ano pasado foi se a Lugo dos animais, me parece. Marcella tamén, creo que foron, sí. Non me recordo. E eu teño aquí unha programación, solamente teño de 2 semanas, pero, e en canto aos espazos, é que é o que temos, local social, casa do médico, que van ver películas ali normalmente, e a Veiga, me refiro, e a programación que nós temos é, de algún día podo leela, Obradoiro Gran Oca, merenda e xogo libre, xogos de mímica, adiviña a profesión, merenda e xogo libre, búsqueda do tesouro despois, outro día sesión de contos, merenda e xogo, e despois xogos tradicionais, sempre a benvida á primeira hora, xogos de coñecemento predeportivos, merenda e xogo libre, e despois un escape room, a planificación que hai. Sí que está posto todo iso. Bueno, eu creo que salvo o ano pasado, que sí que houbo algunha cuestión que nos chegaron suxerencias e algún desacordo, o resto de anos eu creo que a satisfacción... Simplemente é unha proposta, porque eu creo que se dinamizan máis as actividades, os nenos teñen máis interés en ir. Pero que é dinamizar máis as actividades? Pois facer distintos tipos de actividades, porque ao final os nenos o que comentan é que van ao local social, xogan libremente, pintan, e baixan á piscina. E iso 2 meses seguidos, pois os nenos, é ao que me refiero. A planificación que hai, o que... eu simplemente o comento. Eu só teño 2 semanas aquí, pero hai esa planificación para 2 meses. Eu simplemente o comento como unha suxerencia ou unha proposta, nada máis. Sí, no, temos en conta. E eu sei que o ano pasado hubo algún desacordo, e o feedback que teño de outros anos é que
os usuarios que falaron comigo que estaban contentos. Ben, bueno, a maiores quería comentar o 12 de agosto imos a ter un eclipse que está Marcos aquí, bueno, e está Martín tamén. Temos un eclipse solar aquí no Concello de Muras e, bueno, somos o primeiro concello da Península Ibérica con esa certificación e por onde se vai a poder ver o eclipse solar. Parece ser que vai ser un evento de masas e, bueno, nada, simplemente comentar que o Concello está traballando nesta cuestión en coordinación ca subdelegación do Goberno, agora tamén nos chamaron dende a Diputación e, bueno, a nosa idea e o que nos traslada dende a Asociación Fotografía Ferrolterra era que o espacio para ver será o que é a amosa mirando hacia as pontes. Bueno, como falan de que vai ser un evento multitudinario, a idea que temos en mente sería cortar o tráfico na Paleira e cortar o tráfico no Viveiró e ver de establecer algún mecanismo ou algún bus. Bueno, temos que darlle voltas a isto para que suba a xente e que queden os coches abaixo na Paleira. O eclipse aquí en Muras, 1 minuto 47, dura 1 minuto 47 e, bueno, estamos nun lugar privilexiado, creo que é un orgullo tamén ser Concello Starlight e que, bueno, sexamos ese día probablemente un dos lugares referentes para ver o eclipse solar. Se podrá ver en moitos sitios, pero non vai a verse en ningún sitio como en Muras. Bueno, lo quería comentar porque o Concello vamos a traballar neste sentido, bueno, no que queda ata o 12 de agosto. Bueno, mañán das a situación de que vai a ser un reflexo do que acontece o día 12 de agosto 30 e non sabemos se vai estar nublado, nuboso ou non. O 12 de agosto a maiores, bueno, a idea é facer algunha actividade que sirva de difusión ali no propio espacio, que haxa algún técnico, algún monitor, esperemos que sexa Marcos, que sirva de guía un pouco, de guía e de difusor no sentido de difusión, non? Do que implica o eclipse e todo o que leva asociado, e despois a noite das Perseidas e tamén faremos unha actividade asociada a isto. Bueno, quería mencionar isto xa para deixar un bon sabor de boca, porque creo que é unha cuestión para estar contentos. Levamos así unha serie de éxitos en este sentido, non? O Trail das Bestas consideraron o mellor trail de Galicia e, bueno, co tema de Starlight, que moitas veces a xente non lle ve uso a viabilidade, pero, bueno, eu creo que sería os locais de hostelería, bueno, ponse Muras no mapa e ao final isto crea marca. A maiores disto, e por último, ampliamos o plazo. Tiñamos moitas solicitudes últimamente, pero tamén me dixo xente que ao mellor non daban presentado as axudas da luz en plazo e entón ampliáronse 15 días ata o 15 de maio a solicitude das axudas da luz. E estamos traballando nas bases, bueno, que todavía non saben, bueno, no que é axudas para asociacións e axudas para estudiantes. E con isto, non sei se queredes comentar algo máis. Bueno, damos por rematado este pleno. Boas noites.